Mon cœur s'ouvre à ta voix comme s'ouvrent les fleurs au baiser de l'aurore. Mais oh mon bien-aimé, pour mieux sécher mes pleurs, que ta voix parle encore. Dis-moi quand dans les lilas, tu reviens pour jamais. Redis à ma tendresse les serments d'autrefois, ces serments que j'aimais. Repose ma tendresse, berce-moi, berce-moi d'ivresse, repose ma tendresse, repose ma tendresse. Oh, berce-moi, l'ivresse. Ainsi qu'on voit des blés les épis ondulés sous la brise légère. Ainsi frémit mon cœur. Francisco Santalla, era unha persona, para min, moi entrañable. Era unha persona que sempre che tiña un sorriso na boca, sempre unha boa palabra. Santalla sempre desbordaba alegría e bo facer. Santalla era as relacións públicas. Era... Joder. Santalla conocía a todo o mundo, que a festa que íbamos era universal. A onde fóramos, o apellido Santalla, o nombre Santalla era famoso, o sea, nos sentíamos, bueno, arropados pola xente, non? Porque éramos, bueno, rapaces de Santalla. Era un tío moi enérxico, Santalla. Porque mira que dábamos alboradas, andábamos, e a veces nos cansábamos, e el viña costa para arriba soplando tan tranquilo, con 70 e pico de anos, e dicindo, pero este home... Santalla era un home que levantábase á mañán, ahora xa de vello, xa de vello, levantábase á mañán e facía un recorrido máis de 10 quilómetros ou 11 quilómetros cada día. Iba sempre a Vilagarcía andando, baixaba por Rubiáns todos, e logo volvía a andar hasta Godos. E dicía que era un dos secretos da lonxevidade da súa forma física.